Quero ben, ti che trouxo hasta aquí? Pois tróuxome o mar como a ti, Antonina. Aí tes razón. Estaba valorando este tesouro, aquí hai moitos. E non sabes ben que hai moitos, porque aquí hai pulucua, hai calamares, hai erizo, unha praia tan bonita, así que aquí hai de tudo. Pero o mellor tesouro creo eu que o teño diante. Seguramente que sí. Gracias. Propóñoche o seguinte, porque eu sei que aquí hai outro gran tesouro que é o Camiño de Santiago da Norte. Tamén. Percorrémolo xuntos, cóntasme como é, como foi a vida dunha caboverdiana aquí na Mariña Lucense. Sí, va. Imos? Vamos. Eres unha valente, Antonina, porque nun momento da túa vida, cando eras moi nova, decidiches vir pa aquí, a 3000 e pico quilómetros, para reunirte co teu marido. Como era a túa vida alá? A miña vida, empecé de pequeniña a traballar, levantaba pola mañá antes de ir pa a escuela, a primeira cousa que facía, coller 10 latiñas de agua, traía pa beber das cabras. Entón, despois lavábame, desayunábame e corría pa a escuela. E pola tarde chegaba, collía os libros, non tiña unha mochila pa meter, había un pano, unha cousa parecida a este. Entón, ese pano é máis grande que esta. Entón, metía os libros e tiña unha, non tiña libreta, que tiña, chámanlle pedriña en Cabo Verde, unha pizarra. Unha tablet das de antes. Unha pizarra. Entonces ataba aquí é un libro, porque tiña un libro que tiña de todo, que había, desde leitura, pa ler, matemática, geografía, de todo, tiña de todo, un libro solo tiña de todo. Bueno, collía aquel libro e ataba aquí na cintura e eu iba detrás das vacas, iba a xuntar as vacas, e máis xuntiña de noite, xuntaba as cabras tamén, acompañara con un can. E despois, aos 14 anos, marchei po capital da Isla de Santiago, que é a praia, e mandáronme pa estudiar. E estuve estudiando, e despois, ao principio, foron máis que pa estudiar. E alí facían de todo, tiñan pastelería, tiñan animales, logo como paloma, cousas deso, desas preciosas. Entonces puxen a traballar. E ao ano seguinte, meu pai pensou que me matriculara e non estaba matriculada. E meu pai disgustou e riñeume, bueno, pasou ese ano, eu máis que vosotros aquí no pueblo. E despois, fun indo hasta os 20 anos, chegou o meu marido que estaba emigrado, xa conocía de antes, estúveme preguntando sobre asunto do... A xente era do pueblo deste, estaba por aquí, pa coller un coche, había poucos coches daquela, pa ir. Entonces, collí, era que ela empezou a ir á praia onde vivía ela, empezamos a falar e despois fixemos novio. Namorastes? Claro. Entonces, el volveu outra vez pa Lisboa. Eu quería en Cabo Verde e alí había un teléfono, de vez en cuando chamábame por teléfono aquel no pueblo xa non había, había no capital. E escribíame a carta. Bueno, escribíame a carta, eu escribíalle e así foi indo durante 2 anos. Despois daqueses 2 anos foi pa Cabo Verde e preparamos e casamos. E tuvo 2 meses aló despois que casamos e volveu outra vez pa Lisboa. E entonces eu quedei facendo unha casa e cando acabei de facer a casa e mandoume a documentación de aquí e preparei aló e vin pa aquí. E cantas bágoas botarías, verdade? Uf, foi muchísimo, porque o día que salí do pueblo da miña mãe, porque eu a casar, casei noutro pueblo que chama Porto Mosquito, que é cerca do mar. Porto Mosquito. Sí. Entonces casei en Porto Mosquito, e o día que fui despedido da miña mãe máis do meu pai e da miña abuela, bueno, aquilo foi. Bueno, é que chorei coa boca aberta, lágrima tendida. Entonces a xente do pueblo preguntaba: que pasou, que pasou? Pois decía Antonina que marcha pa España. E entón, cando eu dicía así, é máis choraba aínda. E bueno, cando cheguei a Lisboa, que botei unha semana en Lisboa. E un sábado, bueno, chegou, saiu o sábado de aquí, o domingo, chegou a Lisboa. E fui encontrar con el a Santa Apolonia, con un irmão del, que eu vin pa casa dun irmão durante unha semana. Aí xa tiña o papel, logo fui buscar o visado na embaixada de España en Portugal, puñéronme o sello, e xa estaba listo, e pola tarde collemos, no, pola tarde no, ás 12 da noite, collemos o tren en Santa Apolonia, en Lisboa, e viñemos hasta Tui. En Tui paramos. Collemos outro convoi que viña hasta Lugo. E desde alí viñemos, e cando chegamos a Lugo xa non había autocarro que baixaba á costa. E collemos un taxi. E cando viñamos pola baixada de Mondoñedo, eu pensaba, porque na mapa de España, en Cabo Verde, ao lado de portugués, é todo blanco. Eu estaba pensando que a terra era toda blanca. E cando cheguei, é igual que en Cabo Verde, as terras. E cando viñamos baixando de Mondoñedo, que había unha costa horrible, baixar de Mondoñedo, porque, unha carretera estreita, estreita. E dixen eu, e como se chama a cuchara e os tenedores aquí en España? E dixo, ai, cando chega vas a aprender, que eu xa aprendín. E dixo, ai, e dime logo. E dixo, ai, que aprenda cando chega, xa saberás. Non me dixo nada. Bueno, cando chegamos, era un domingo, é un 23 de julio, entonces el encontrara unha habitación con dereito á cociña. E cando cheguei, estaba o fillo e a nora no bar, eles tiñan un bar debaixo. E os vellos, máis a nena, viñera a Lorenzana, que eles eran de Lorenzana. E bueno, eu vin a habitación, a escalera que subín e o cuarto de baño e a habitación. Bueno, o día seguinte, el marchou a traballar e eu quedei, non virá naide máis. E que dixen, non sei que vou facer, ás 11 da mañá, dixen, eu aquí me tiro non vou quedar, vou salir pola porta de adiante a ver que hai. E cando salí no pasillo, unha casona grande que está ahora abandonada, encontrei coa dueña da casa e coa súa neta na man. A neta iba saltando, parece que estou vendo ahora mismo. E dixo, hola, buenos días. Falaba en castellano. Hola, buenos días. E dixen, oh, buenos días. O que me dixo, eu atrás. E dixo, ah, buenos días será bon día. Bueno, e cando e dixo, Pablo marchou a trabajar. E dixen eu, sí, eu cousiña no, e amañei. Pensei un pouco e dixen, sí. E despois díxomo ela, desayunaste? Eu como non fixera nada, e dixo, no, <laughs> que sabía o que é desayunar. Porque en Cabo Verde, desayunar é quebra xuxún. Mira que diferencia. Quebra xuxún. Quebra xuxún. Si, si dice, yo vou quebrar xuxún, si, desayunaste. Entonces, dixen eu no, eu como non fixera nada. E dixo, espera aquí na escalera que vou coger unha taza e vamos para abajo. Como o bar estaba en baixo. Colleu unha taza, cando dixo, ai, taza e xicra. Xicra. Aí sí, e dixo, que é desayunar? Eu estaba coa boca calada. Cando chegamos en baixo, dixo ela, con aquela taza grande na mão, e dixo, que queres? Café con leche ou café só? Dixo, ah, eso teño que chupar. Xa estaba repetindo atrás. Trabajar será traballar. E quebra xuxún será no, dixo, desayunar será quebra xuxún, porque me quero mirar e desayuno. E dixo, que queres? E dixo, eu volveu a repetir, dixo, café con leche. E dixo, leche e leite. Entonces... Tú ibas interpretando. Sí, eu detrás, eu coa boca calada por dentro. Sí. Entón, a cativa andaba ao redor meu. E despois díxome, ela, que queres? Pan ou galleta? E o pan, dixo, o pan será pón. A ver que é galleta. Non me salía galleta, salíame galleta. E dixo, galleta. Trouxe un paquete de bolacha María. Dixo, oh, eso teño chupado. <laughs> Mira, foi cando souperon que non sabía falar, xa sabía. Sí, porque tamén tuve moita suerte porque a nena da casa xa tiña 3 anos. e pico. Entonces a nena falaba como unha cotorra. E coa nena aprendín un montón, que esa nena aínda hoxe quérolle con loucura, porque sacoume, se che digo a verdade, de todo, porque cando dicía unha cosa preguntáballe: "Rocío, como se chama isto?" E Rocío íame dicindo. E despois tamén había unha señora arriba, a dueña verdadeira da casa, vivía no piso de arriba. Entonces ela xa tiña daquela, tú mira que xa hai 43 anos, xa tiña apadriñado uns nenos de África. Entonces pasaba unha revista e aprendín. Lendo a revista. Lendo a revista. E despois que era pensando logo como facía, porque mira, H é H. Entonces, a H é H. Entonces buscaba a forma de poñerlle a forma. <laughs> E despois a J é J. Entonces con esas cousas e iba a poñer a V, chámalle V. E non, tamén pronuncia moi cerrado como os portugueses ovo, cavalo, cousas así. Entonces puña a puñer así, logo falar así como parecido ao portugués. E dicíame a cativa: "No, Antonina, tú non tes que cerrar a isto, tes que abrir un pouquiño", porque era unha pícara moi inteligente mira, fixo dúas carreras no ano. Antonina, hai que escoitar máis aos nenos. Sí. Eso sí, que é moito hai que escoitar os nenos, porque dígoche eu a ti, a inteligencia que ten os nenos non vamos descubrir jamás na vida. No, porque eles gardan, aunque sabe as cousas, esconde. <laughs> Sí. En Illa de Santiago en que traballaches? En Illa de Santiago, primeiro empecé cos animales. Na casa de meus pais, e ir pola mañá, primeiro pola mañá iba a coller unhas latiñas de agua pa as cabras. Collía 10 pola mañá antes de ir pa a escuela, pa beber 10 cabras. E despois empecé criando un xato con nombre de Agrade. Como se chamaba o xato? Agrade. Porque eso li no libro de segunda clase. E entonces iba buscar a erva, levaba un burro e arrancaba a erva coas maus, e cando tiña xa, que vexo que tiña bastante pa cargar, e puña cerca dunha pedra, que así podía chegar ao lomo do burro, á angarella, e cargaba, e despois viña polo camiño e viña torcendo pa un lado e pa outro, porque non tiña forza pa apretar ben a corda. Entonces collía un pau e retorcíalle, e así cortaba a corda. E bueno, chegaba á casa e collía agua e lavábase así correndo pa a escuela. E despois cando viña pola tarde da escuela, polo mediodía, viña da escuela, comía o almorzo, e despois collía o meu libro, que de paso iba a xuntar as vacas, e agardar os xatos pequenos pa o día seguinte pa que meus pais muxían as vacas. Sí, pa muxir as vacas, eran varios. Entonces, levaba o meu libro atado nun pano parecido a este, e coa miña, e chama en Cabo Verde, chámalle pedriña. Entonces, e a pizarra, era un cuadradiño así, con a tabla de ahora. E coa aquela pizarra, e tiña mismo da mesma pizarra, solamente en bolígrafo. E non tiña tinte, tintaba, pintaba, escribías, pizarra contra pizarra, e quedaba alí a letra. Entonces, e estaba aquí porque se caía, rompía. Entonces levaba sempre atar a cintura. E xuntaba as vacas e guardaba os xatos pequenos e despois viña pa casa. En que máis traballache? E despois traballei como empleada doméstica, dicen en Cabo Verde como empleada do hogar. E traballei cando caseime e tiña, e logo vendía o pescado, porque estaba mesmo no Porto do Mar, e vendía o pescado, e cando eu iba a vender o pescado traía a fariña e o aceite pa facer empanadillas pa vender na aldea. Non parabas? No, no, desde que nacín aínda hasta ahora, e anduvín aos 7 meses, contaba a miña mai, que aos 7 meses andaba por todos os sitios. Entonces, e andaba, logo iba xunto do meu pai tamén, que meu pai tiña caña de azúcar, e facía meu pai aguardente, facía mel, e collía e levaba a vender ao capital da isla tamén, e facíamos a media, compraba cousas para facer o aguardente, e. E meu pai cando tiña producido, e levaba eu a vender, e despois traía os cartos a meu pai e repartíamos. Que ben. Sí. Antonina, a min que me gusta máis o camiño que traballar. Ai, o camiño é moi bon, mas agora tamén xa anduvemos un cacho, o que temos que facer é a ver se vamos pa horta a facer algo. Agora? A ver, agora, a ver se me axudas tú un pouco. Ah, pois eu que sei. Se non queda outra. Home, só ir pasear tampouco podemos ser. Temos que facer pasear a máis, facer algo máis que pasear, porque senón non comemos. Hai que producir. Claro, home. Pois nada, se non queda outra imos. Bueno, vente logo que vamos pa horta. Veña. Eu chorar chorei o domingo á tarde. Eu chorar chorei o domingo. Tú que fas? Vai calzar a bota, home. Home, mirando tamén se aprende. Ai, digo eu a ti que solo mirar non aprendes moito, porque se non fas algo non aprendes nada e nin tes nada. Porque, mira canto saquei, aí, eso é de sachar. Así que vai poñer as botas. Pero tamén chove algo. Ah, mas non lides, porque tú non és sal. Veña, a poñer as botas. Son estas? Sí, son estas. Home, botas, botas non son. Ai, botas, botas non, mas chega para vir aquí, sachar aquí. Tú que pensas? Vai poñer as botas. Nunca vi unha persona que lle tarda tanto en poñer as botas. Están frías. Deixa o conto e pon a bota nos pés, veña. Bueno, tú que fas? Estou mirando a ver se chove. Non chove, mira para arriba e xa verás tú como chove, non fai falta mirar o móvil. O que estás a mandando o caso para non traballar, eso sí. Non me atrevo. Antonina, é que che parece se imos dar un paseo polo camiño e escóitote, cóntasme con tranquilidade? Non poñas a cara de pillo que vamos a echar agora. Bueno, xa que pos esa cara tan de pillo, tan sincero, e vamos. Ai, caramba, mira como apuras. Ahora sí, pa sachar non apurache, eh? Levouche tempo. Ti máis teu marido fostes dos primeiros que chegastes aquí dende Cabo Verde. Como eran esas primeiras miradas? Bueno, chegou Pablo primeiro que a min a San Ciprián. A Cangas fun das primeiras. Entonces, cando cheguei, os nenos mirábanche e aínda peor as vellas, porque as vellas, cadroume que cheguei pouco tempo e afogaron a chavala na playa, e fun ao enterro, que nunca vira enterro aquí, e quixen ir ao enterro. Entonces, cando fun era un festivo, as vellas, bueno, había muchísima xente e unha negra no medio. As vellas dicían unhas ás outras: é negra, é negra. E algunhas que xa me viran na misa, e dice, é a negra das palmeras. Palmera é a casa onde vivía, había unha palmera, chámanlle as palmeras aquela casa. Entonces, e dicía xa casi en voz alta, e tú sabes quen é? E dicía a outra, é a negra das palmeras, xa foi á misa. E entón, bueno, a mí non me pasaba nada, me tanto miraba, non sei como fixen, e fun apartando da carretera, porque era un sitio moi estreito, e metí nunha terra de ortiga. Ti metícheste? Nunha terra de ortiga, eu non conocía a ortiga. Esas ortigas do muro que está pa matarte. <laughs> E as vellas non me sacaba os ollos. Eu tiña un vestido, entonces canto máis, picaba máis pernas, eu quería rascar, non quería que as vellas me viran rascando as pernas. Entón metía man na ortiga e refregaba así coa perna, a ortiga no medio. E conto yo aos picaretiños, dicía as vellas, é negra, non lle pica as ortigas. Non dixeron. E noutra ocasión Unha muller foi anda ti e quixo tocarche. Como foi iso? Que... Ah, eso foi en Lugo. Fora a Lugo a amañar a documentación, porque antes había que amañar en Lugo. Entonces, había unha vella na estación, unha chavala, non era vella, era unha muller así, casi da miña idade. E díxome, e pasou para arriba, pasou para arriba, para baixo, para arriba, para baixo, non me sacaba os ollos. E despois, ultimamente, chegou xunto de min e dixo: "Hola". E dixen: "Hola". E dixo el: "E nunca vin unha negra de cerca, eh? É a primeira vez". Aquela televisión era en blanco e negro, entón a xente víase todo igual. E dixen eu: "Ah, bueno, ahora ten diante de usted". E dixo: "Déixeme pasar, déixeme tocar". E dixo: "Toca, muller, toca". E fixo así. E dixen eu: "Ve que non mancho". E dixo: "Non, xa, mira, vaya ilusión, porque nunca, nunca, nunca vin unha persona que non é como a nosotros". E dixo: "Son como a ti, solamente cambiamos de color da piel. Depois o resto, tanto que tes tú, teño eu". <laughs> Así que non, a muller quedou, bueno, alucinada. E algúns tamén che dicían que non te lavabas. Ah, esos son pícaros pequenos. E dicíanche, e dicía, a mesma pícara que vivía cando chegou o meu home, primeiro dicía: "Madriña, ese home non se lavou nunca". E dicía a súa madriña: "Non, sí que lavou, muller, que é así". E despois xa, madre mía, esa pícara, mira, despois acabou de ir dormindo no meio de nosotros, <laughs> porque meu home traballaba na Alúmina, traballaba turnos, cando era turno de noite, ela xa corría, sabía que viña de pola mañá cedo, entón ela levantaba da habitación dela, porque estaba a habitación da súa madriña, a habitación dela, e despois a miña estaba nunha grande máis atrás. Entonces ela xa corría así pa ir dormir comigo, cando chegaba meu home, pa estar ela na cama xa, pa coller o sitio, <laughs> dicía ela, eu vou coller o sitio. Pero Antonina, en xeral, si che digo Galicia, que te fai sentir? Que lle tes que dicir? Mira, o que teño que dicir a Galicia, que desearía ter un brazo tan largo, pa xuntar todo e facer así. É dicir, quérovos. É o único que teño que dicir. E podo darche eu ahora unha aperta e ti imaxinas que son un home pequeno, pero vas por ese sentimento como si eu fose todos eses galegos e galegas que che axudaron. Ai, sí. Así dicía en Cabo Verde, va, va. E o saludo que se saluda en Cabo Verde. E teño un gravado que é irmá miña que morreu. E teño, que cando fixemos o documental Home ao mar, muller á terra. Entonces, cheguei na porta da casa dela, petei na porta, saliu ela cunha cara de alegría, e cando saliu, dixen, ah, como che di un abrazo ahora, e petei na espalda e dixen, babá, ña comadre. E dixen eu: "Ai, ña comadre, que ben que estás". E dixen eu: "Aínda non é miña comadre", e chámolle miña comadre. Sí, ese sale moito no documental ese que fixemos Home ao mar, muller á terra. Emigrante, activista, muller de moitos traballos. Ah, eso sí. Creativa. Como te definirías ti? Eu definiría unha muller de multiuso. <laughs> Todo terreno. Sí, todo terreno, unha muller todo terreno, de multiuso, que me vale calquer traballo. Tanto mirar unha cousa como a outra. Faláchesme dese documental. Cóntame. Ai, ese documental foi tan bonita, que non olvido jamás na vida. E xa había casi 16 anos que non fora a Cabo Verde. Entón, cando me propuñeron ir a Cabo Verde, que me contou do grupo, foi o primeiro a saber. E calei a boca e dixo o que íbanos levar, que chama Manolo Macera, e dixo: "Antonina, tú calas a boca que estou nese trámite, a ver si eso, vamos". Eu, mira, tiña un orgullo dentro de min que tiña gana de contar, mas non podía contar, xa me pidera Manolo, xa non vou contar a nai. Mira, cando chegou o día que veu Manolo Borela que nos contou, porque ele vivía en Santiago, que nos contou que íbamos a Cabo Verde, todo o grupo, que somos 12 mulleres, e despois levamos as cámaras aquí, ou, bueno, un montón de xente, éramos en total que fóramos 28 personas. Mira, cando chegamos a Cabo Verde, que salí de Cabo Verde, como se fora inmigrante, como, bueno, como un inmigrante, e que chegas en Cabo Verde como artista, bueno, aquilo, cada vez que acordo parece que me pon o pelo de punta, porque, mira, cando chegamos no aeroporto, os grupos de aló foron encontrar con nosotros máis de 20 grupos de batuco como a nosotros. E no aeroporto, mira, aquilo foi unha emoción tan grande, tan grande, e meu irmão, a miña familia non sabía que eu cantaba, nin que eu bailaba, nin que nada. E cando, nin se que nin que iba a Cabo Verde, non contei nada que iba a ir a Cabo Verde. Cando chegou meu irmão no aeroporto, mira, colleume polo brazo, non sabía que facer comigo. E apretoume todo canto quixo, mira, caía lágrimas nos ollos. E foi unha cousa tan bonita, porque mira, recebeu-nos Cabo Verde inteiro, o presidente, o ministro de Cultura, bueno, todo o mundo. Aquilo é para non é contar, é vivir. Eso é para non olvidar jamás na vida. Eu vou aproveitar a oportunidade que nos ofrece este programa Camiñantes da Diferenza, porque eu creo que eres unha muller nin mellor nin peor, como ti dis, multiusos, pero diferente, que en algún momento, aínda que a miraron con ollos de diferenza, ti tiveches que reinventarte, tiveches que ver onde había ao mellor cousa mala, cousa boa, e vou aproveitar dende aquí, por si nos está vendo moita xente, que eu creo que ti es merecedora dunha medalla Castelao. Eso será aos demás, eu xa aquí non opino. Sabes por qué? Porque eres activista, levo unhas horas contigo e estou fascinado, e sobre todo porque os nosos cativos e as nosas cativas, vendo mulleres como a ti, creo que lle estamos berrando ao mundo que o diferente é bon, que a conexión entre culturas é necesario e que a creatividade pode ser unha ferramenta tamén de inclusión. A eso sí, porque mira, mismo a creatividade e a cultura, aí non se mira, non hai raza, non hai generación, non hai lengua, porque non fai falta nin saber falar que encontras con a culturas, vamos a poñer, de Senegal, que está cerca de Cabo Verde, mas de Senegal, e falan distinto a nosotros, chegamos, encontramos co de Senegal, de Perú, de Cuba, de onde sea, e naquel momento cantamos todo o mismo idioma, aunque cantamos diferente, mas a mesma canción, o mesmo son, O sentir. O sentir é como se fora que cantáramos o mesmo idioma. Entre Sí. o galego e o crioulo. Moi parecido, moitas cousas. Sí, porque mira, como a saia, igual, e a cuchara, a culler, moi parecido, que é o galego, tamén o culler, a cuchara, e o cuchillo, faca, e o vaso, copo, a xícara, taza. Entón, hai moitas cousas moi parecido eh, o ovo, buru, buru, cabalo, cabalo, que en portugués xa se quer falar, pronunciar a palabra ovo, ovo. Ovo. Ovo, será a V. Hai muitísimas cousas moi parecidas ao galego. E o que máis fascinoume de galego foi cando crearon a televisión de Galicia. Bueno, aquel día, casi non foi, mientras que durou a televisión, eu seguín escoitando porque había muchísimas palabras moi parecidas ao crioulo. Sí. Son moi amante da televisión de Galicia, que xa na miña casa casi arrastro a todos a televisión de Galicia. Díxome un paxariño que no seu día a televisión de Galicia fíxote sentir no teu país, na túa terra. Por qué? Porque é moitas cousas. Porque mira, xa con ir a Cabo Verde que fomos, foi a televisión de Galicia que nos pagou o viaxe, porque levou Manolo, levounos, e despois de enseñar o que era o que traballo fixemos en Cabo Verde, e además o que fixemos aquí, e comprou o que gravamos, o documental todo. Nunca pensava, nunca imaginava, tanto tempo longe de minha terra. Nunca pensava, nunca imaginava, tanto tempo longe da minha terra. Companheiras, vamos a Cabo Verde ver a família. Oh família, com saudade da doer demais. É triste, é penoso vida de imigrante que é lo que chega na Europa. É triste, é penoso vida de imigrante que é lo que chega na Europa. Imigrante sem trabalho, sem dinheiro, me sabe papia com saudade tá doer demais. É triste, é penoso vida de imigrante quando chega na Europa. É triste, é penoso vida de imigrante quando chega na Europa. Imigrante sem trabalho, sem dinheiro, sem saber falar, com murinha que dói demais. O imigrante com saudade que dói demais. O imigrante com murinha que dói demais. Saudade tá doer mais, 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 saudade tá doer demais. Hai unha diante bailando. Eu vou tocando e outra bailando. Así que se tú se queres facer, toma. Eu casi prefiro que primeiro bailes tú un pouco aquí. Como se baila? Como se baila? E despois tú cantas e eu bailo, porque eu non sei si serei capaz de batucar e cantar. Será que che canto Entón, outra que primeiro dime como se baila e despois. E fla homem do mundo inteiro, tem uma mensagem pra mandar nhoso. Nós baixinho, nós vai pensar, mulher tem um valor, direito mas nunca tá violado. Homem do mundo inteiro, tenho mensagem pra mandar-vos. Sentares e pensares, mulher tem valor, direito humano não se viola. Sentares e pensares, mulher tem valor, direito humano nunca tá violado. O direito humano nunca tá violado, o direito humano nunca tá violado, o direito humano nunca tá violado. Mulher tem valor, direito humano nunca tá violado. Uma mulher tem valor, uma mulher tem valor, uma mulher tem valor, uma mulher tem valor. Yeah, yeah. Yeah. Siura, siura, o core, core, o core, core, o core, core, o core, core. Pois, Bueno. como sempre pasa en Galicia, si non é unha cousa é outra, imos que ter que darlle fin a este capítulo. Que che parece? Bueno, paréceme moi ben. Esa música é inventada polas mulleres cando descubriron a Cabo Verde. As mulleres querían facer música e querían facer algo como as mulleres antes non tiñan nin voz nin voto, entonces empezaron a tocar no peito. A raíz deso colleron un trapo, tempo andaron, e meteron entre as pernas e batucaron. Eso naceu así. E como ves agora a muller na actualidade? Ahora, dentro do que cabe comparado con antes, moito mellor. É moito que falta aínda para mellorar. Pois se che parece, ímoslle a dedicar este capítulo ás mulleres como a ti. Sí. Todas as mulleres do mundo que poñan a forza e o coraxe, que poñan o valor, para que irán os demás tamén. Acabamos con outra canción. Outra canción. La muller... No. Mal. Espera. Espera. Mulher de marinheiro, xintar pestendeiro, com cabeça na chonta, pensa ali, tá pensa lá, não tá espera nosso marido, nós que é mulher de marinheiro. Mulher de marinheiro, xintar pestendeiro, com cabeça na chonta, pensa ali, tá pensa lá, não tá espera nosso marido, nós que é mulher de marinheiro. Mulher de marinheiro, nós que é mãe, nós que é pai, não tá queria nós menino, tá iruca nós menino, não tá espera nosso marido, nós que é mulher de marinheiro. Mas não tá espera nosso marido, nós que é mulher de marinheiro. Mas não tá espera nosso marido, nós que é mulher de marinheiro.